no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, sexan benvidos a unha nova edición de Informar que comezaremos falándolle das alegacións que ven de presentar a Cerga o reparto das cotas aprobado por Bruxelas. Estaremos tamén en Tragove, onde falaremos das novas actuacións que vai a cometer Portos de Galicia e faremos balance do ano económico de Congalsa que pechou 2017 con moi bo resultado. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. A Cerga vén de remitir unha serie de alegacións ao Ministerio de Pesca para lograr modificacións no reparto das cotas aprobado inicialmente pola Comisión Europea. Os xubilados de Rianxo non están dispostos a marchar do baixo da confraría a pesar da sentenza que lle dá razón ao opósito. A empresa ribeirense Relento, responsable do restaurante Benboa, vén de recibir unha subvención de 80.000 euros destinados á posta en marcha dun departamento de innovación. A Asociación do Cerco Galego está á espera de recibir resposta das alegacións presentadas ao reparto de cotas aprobado por Bruxelas. Denuncian as escasas cotas de xarda e xurelo con que contan este ano. 5 millóns de kilos menos de xarda e de xurelo que o pasado ano. Este é o recorte que suporá para o cerco os tax aprobados inicialmente por Bruxelas, un reparto que din dende a Cerga deixará máis que tocado o sector que vive fundamentalmente destas dúas especies. Para revertir ou alo menos minimizar esta situación, a entidade xa presentou alegacións. Confían en que a situación mellore, posto que falta por incorporar as cotas do pasado ano que non consumiron. Tamén solicitan o intercambio de cotas por zonas para non deixar a 8ª C e a 9ª A con tan escasas posibilidades. Xa mandamos as alegacións a Madrid e, claro, nos parece non unha barbaridade, porque este ano vamos a pasar moi mal, como non esperemos que nos fagan intercambios, porque tamén non é definitivo. En total son alrededor de 5 millóns de kilos, estamos falando de moitos kilos, xa non temos prácticamente casi nada, estamos falando de moitos. Entón esperemos que faga un intercambio da octava D, da octava B, que está sin pasar para aí, porque o ano pasado eso pasouse todo, e despois tamén algún intercambio a mellor que poda facer con Portugal, pero o que non entendemos nós desde a Cerga é que todos os anos esta reducción de peixe. Nós non podemos estar todos os anos pendientes de que se nos van a quitar, nin que se nos van a aumentar, porque andan, parece que andan a rirse de uns ollos. A verá que terán que facer un estudio a largo plazo, a 3, 4 ou 5 anos, e dicir, señores, isto é o que se vai pescar durante estes 4 ou 5 anos. Propoñen, ademais, un límite de descargas de 10.000 kilos por barco para evitar así a caída da cotización e garantir alo menos un prezo competitivo do peixe. Mandamos a Madrid unha propuesta para poñer o máximo de descargas en 10.000 kilos. Por que? Porque tal como está isto, ou reducimos peixe, porque claro, agora como cada un ten as súas cotas, un barco queira ter 30.000. Entón, para que queremos facer eso? Pois queremos facer eso para que o peixe colla un pouco máis de valor. Non é o mesmo que un barco ou dous que veñan con 30.000 kilos que veñan con 10. Oye, subes un pouco, quitas flota do mar, porque ese barco que vai a ter 30.000, xa non vai a ter 30.000, vai a ter 10.000. Entón, estamos reducindo. A ver as alegacións que hai, que nos deron xa saleu o borrador, non sei se non lo van a aceptar, senón, alegacións, porque somos tantos e cada un pensa distinto. Pero nós consideramos que é o mellor por ese sistema, porque cotas non hai. Entón, polo menos, a ver, somos capaces do precio de levantalo un pelín para arriba, senón, de onde quitamos nós para vivir. Con respecto á sardiña, non se inclúe no reparto xeral, senón que vai nun plan conxunto con Portugal, que xa foi remitido á Comisión Europea. Trátase dunha proposta encaminhada á recuperación da especie con 6 meses de veda e un tope de capturas de 14.600 toneladas. Aquí falase de reducir, pero aquí non hai unha axuda, porque Portugal están cobrando.
Portugal están pagando ali todos os meses ao barco. Aquí non se fala nada. Aquí o que tiene, tiene. O que non tiene, non tiene. Ois, aquí non hai maneira de que diga unha autoridade, asunto ou quen sea, que diga, mira, estes barcos que hasta tal fecha non poden ir á sardinha, porque agora moitos barcos non poden ir ao mar. Cando abra a sardinha, hai que esperar a sardinha. De que se vive? Bueno, pois aquí non se fala nada, máis que se fala de pechar, pero pechar non, a boca non a podes pechar, que tens que comer. Bueno, pois é aquí todo mundo calado. Aquí eu non hai palabra de ninguén. Pois non é así. Nós temos representantes de pesca en todos os sitios, desde o Ayuntamiento hasta Madrid. Eu aquí non hai unha palabra para nadie. Os xubilados de Rianxo non están dispostos a marchar do local que ocupan no baixo da confraría, a pesar de que existe unha sentenza que lle dá a razón opósito. A polémica entre a confraría de Rianxo e o Club de Xubilados está servida, a pesar da sentenza que dá a razón opósito sobre a titularidade do local que ocupan, os maiores non están dispostos a marchar. Tras moitos anos usando estas instalacións, lembran que en 2001 fixose efectiva a cesión do uso a través dun documento asinado pola antiga directiva do opósito. Non marchamos aquí, non, porque nos, o local é noso, temos o papel que non lo deron no 2001. Cando inauguraron este local, deron ese local para os maiores. Están dispostos a asumir os gastos que lles corresponden en materia de auga e luz, pero que din están moi por baixo dos 8.000 euros anuais que indicaba o patrón maior. Que paga por nós o ano 8.000 euros, mentira. Ten que contar a verdade que 8.000 chamelle o Fenosa e nas paga todo o Rianxo. Todo o Rianxo, o pobo Rianxo. E aquí di que está pagando por nós, que non gastamos ningún céntimo. Non entenden as razóns que alega o opósito para reclamar o local, posto que din dispón de varios espazos en usar que poderían albergar a futura depuradora ou o arquivo. Queren poñer aquí, non sei que queren poñer aquí en o depuradores, teñen a lonxa bella aí, grande, que hasta poñen coches particulares. A lonxa de antes, que é enorme, que é grande, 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 arriba ainda teño unha oficina ao largo, todo, teño o baixo, mas a oficina, todo cerrado. Abaixo sí, abaixo teñen. Para guardar neles os coches e máis os amigos deles. E teñen todo a granel, para todo cerrado, xa te digo, só para os coches, guardar os coches eles e máis aos amigos. As alternativas propostas, unha delas no renovado Liceo Marítimo, tampouco convencen os xubilados, posto que non dispón de aparcadoiro nin de instalacións accesibles. Eles prefiren quedar onde están. Hai unhas persoas maiores, sin ser maiores, unhas que son miña nai, outras menos, que só a alegría delas é vir para aquí. Están con esa ansiedade de vir á tarde e vir para aquí. E pareceme que non é xusto que lle quiten eso. Xa viña miña nai, hai 15 anos que morreu. Nós aquí estamos como as reixas. Temos baile aos domingos, que é unha maravilla. O que queres jogar unha partida tamén xoja. En fin, aquí que nos boten fora. Así as cousas, a terceira idade ten pensado dar a batalla ante un desaloxo que, malia a semellar inminente, os pensionistas ven aínda moi lonxe. Seguimos en Rianxo, onde o Concello segue a apostar pola dinamización do comercio local coa adxudicación directa dos postos baleiros da Praza de Abastos. Calquera emprendedor interesado en instalar o seu negocio na Praza de Abastos de Rianxo pode optar a un local pola vía da adxudicación directa. Ou non cubrirse pola vía de convocatoria a través do boletín, pois deixa a posibilidade de que veñan directamente a solicitar a inscripción. Creemos que o mercado efectivamente necesita de revitalizarse, dai que se fixese un especial fincapé na campaña que se está facendo por toda a localidade, con anuncios, inserindo anuncios en prensa, para que se alguén ten un negocio emprendedor poida instalarse nalgún dos locais disponibles que agora mesmo, xa digo, son de adxudicación directa. Paralelamente, o Concello segue a desenvolver campañas de dinamización do mercado, que a pesar do importante investimento realizado, non acaba de consolidarse como punto de referencia do comercio local. É o espacio que hai, onde se investiu tamén unha fonte considerable de recursos públicos para facer unha instalación que creo que é competitiva, no senso de que ten incluso un aparcadoiro gratuito na mesma planta, que ten tamén posibilidades os postos, que conta xa tamén cun refrigerador tamaño industrial a compartir polas diferentes tamén gratuito, que non é necesario ese investimento, é dicir, hai determinadas potencialidades que poden salir a luz e oxalá. Non é o mellor momento seguramente para o comercio en xeral, na localidade, en outros lugares, pero hai que intentalo, non? En ese senso vamos seguir dando a batalla
organízase actividades tamén de divulgación cos rapaces dos colexios e mesmo do instituto nas instalacións, e tamén foi obxeto tamén de algún show cooking, degustacións. Bueno, pola nosa parte vamos intentar puñer toda a carne no asador en que se faga atractiva para os emprendedores e máis tamén para a cidadanía. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Portos de Galicia inviste 40.000 euros na instalación dunha liña de saneamento no porto de Trágove en Cambados. A nova liña de saneamento para facilitar a evacuación das augas residuais xeradas na lonxa de Trágove xa está en marcha. En concreto, trátase das augas dos aseos e os procedentes dos baldeos, que ato momento vertíanse xunto coas pluviais. Foi a instalación dunha rede de pluviales aquí a carón da lonxa, precisamente para a evacuación dese tipo de augas, que se instalou nas últimas semanas e que ten un investimento aproximadamente de 26.000 euros. Estamos ahora comprobando, bueno, digamos, o funcionamento da mesma, de acordo con as explicacións que nos estaban dando. Con esta actuación, Porto separa as augas segundo a súa procedencia. As residuais evacuarán a rede xeral portuaria de saneamento, mentras que as pluviais verterán o mar. Esta actuación xa está en marcha, pero o ente autonómico plantexa máis melloras para Trágove. Unha delas, a instalación dunha canalización para o suministro de auga salgada á nave de Visterado. Tamén viñemos para ver a instalación dunha canalización desde a nave de Visterado hasta o motor que hai, o pozo e o motor que hai a carón do edificio da lonxa, que van a ser como 70 metros lineais, e que ten por obxecto o que é o abastecemento de auga salada para lavouras de tamizado, que se chama desdoble, non? Trágove non será o único porto cambadés beneficiado polas actuacións de Portos de Galicia. En Santo Tomé o ente reparará o pavimento da zona situada fronte ao acceso ao novo Pantalán para evitar a formación de bolsas de auga na zona. Esta actuación supera un investimento próximo tamén aos 10.000 euros. A empresa Relento, responsable do restaurante Benboa de Corrubedo, mellorará a súa liña de produtos precociñados refrixerados grazas a unha subvención de 80.000 euros da Xunta de Galicia. A empresa Relento, máis coñecida polo nome comercial Benboa, vén de recibir unha axuda de 80.000 euros para a posta en marcha do Departamento de Innovación. Hai que destacar sobre todo que esta visita se enmarca dentro dun programa da Xunta de Galicia, da Consellería de Economía, Emprego e Industria, a través da Dirección Xeral de Innovación, de GAIN, a través da CAL, a través da Orden de Innova PEME, se financiaron en toda a comunidade un total de 49 proxectos nos que se destinaron 4,7 millóns de euros, e concretamente na provincia da Coruña, pois un total de 1,5 millóns de euros destinados a que as empresas poden implementar, como neste caso, pois un plan de innovación. Temos a satisfacción que as pequenas empresas pois tamén fan da innovación unha base importante do seu futuro, non? Por iso eu quería os felicitar, porque en todos os negocios que teñen emprendidos esta empresa, eu creo que se distinguen de outros non só pola calidad do que fan, sino tamén por esa innovación que pretenden estender unha e outra vez. Ademais, o restaurante emprazado no porto de Corrubedo, Benboa ofrece un servizo de venda de peixe e marisco fresco, así como unha gama de precociñados. Precisamente grazas a esta subvención poderán avanzar na mellora desta liña de produtos a través dun acordo de colaboración con Anfaco para conseguir unha maior calidade sensorial. Unha das partes máis potentes que temos agora mesmo, bueno, nos elaboramos platos preparados, refrixerados, ¿no? O que buscamos é facer que o produto sexa sensorialmente de mellor calidad si cabe. Estamos traballando con Anfaco, que é un pouco a patronal do Centro Tecnolóxico de Referencia en Produtos da Pesca, en facer tecnoloxías combinadas de pasteurización, utilizando microondas e radiacións de ultrasonido combinadas cos tratamientos tradicionais para conseguir acortar os tempos de procesamiento térmico e que o produto teña unha calidad sensorial máis grande e mellor vida útil sin sufrir tanto, ¿no? O proxecto un pouco máis potente no que estamos traballando ahora. A firma traballa tamén na apertura de novos mercados a nivel internacional. Somos conscientes de que o produto que elaboramos en outros países da Unión Europea, Reino Unido ou incluso Alemania, Francia,
teñen un mercado moito máis amplio e a xente está moito máis acostumbrada a comprar ese tipo de produtos xa procesados, xa elaborados. Estamos moi interesados eso, en abrir esa comercialización en outros países, ¿no? Na actualidade, o maior segmento de público ao que se enfoca esta liña de produtos concéntrase en grandes cidades do noso país. Exitoso balance de Congalsa, que pechaba 2017 con 72 millóns e medio de euros de facturación, cifra que prevé aumentar de cara ao próximo exercicio nun 3%. Congalsa acadou durante o pasado ano 72 millóns e medio de euros en facturación, ou comercializar un total de 23.400 toneladas de produto das súas diferentes gamas. A empresa, asentada no polígono da Tomada, na Pobra do Caramiñal, está especializada na elaboración de produtos precociñados ultracongelados a base de peixe e marisco. Foi o propio director xeral da compañía, Luis Simarro, o encargado de dar a coñecer estes resultados na tradicional gala cos seus empregados, que tiña lugar esta pasada fin de semana. Durante o pasado ano 2017, Congalsa experimentou un crecemento do 3% con respecto ao ano anterior. A firma ten como obxectivo para este ano 2018 medrar outro 3% e acadar así os 76 millóns de euros en vendas. Pois así, con estas cifras máis que optimistas, pechamos o noso informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos, lembrándolles que estaremos de volta o vindeiro xoves a mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.